O pasado 15 de outubro, trala vaga de lumes que arrasou a comunidade, Bea Heider desde a súa casa en Meis lanzou un chamamento a través das redes sociais do refuxio La Pradera para pedir axuda urxente para os animais que habitaban estes montes queimados, fundamentalmente na zona sur de Pontevedra. El llamamiento se hacía para los animales de monte, ¿vale? Ahí sabemos que en el monte gallego pues hay mucho caballo que vive suelto y que se nutre de ese monte. Al quemarse el monte se quedan sin alimento, que es lo básico. Son 200 y pico cabezas de caballo, ¿vale? Que necesitan pues mucho recurso alimenticio. Desde o primeiro momento a resposta foi impresionante. Á súa casa comezaron a chegar caixas desde toda España. Málaga, Sevilla, desde Valencia, Alicante, Gerona, Cataluña en general, ¿vale? De las cuatro regiones, Valladolid, y la mayoría ha sido material sanitario, que es lo que nosotros pedíamos para curas de, pues sobre todo de fuego. De hecho, hemos tratado varios caballos afectados por los incendios. O que máis se precisa hoxe en día é heno e medicamento para queimaduras. No es lo mismo que atender a un perro, se necesita mucha más pomada, se necesitan colirios, se necesitan mucha más cantidad de todo para poderlo atender. Se alguén quere aportar o seu gran de solidariedade a estes animais, Bea deixa claro cales son as prioridades. Yo les recomiendo que se pongan en contacto con los ayuntamientos y que los ayuntamientos les deriven a las zonas afectadas. En la página tanto de La Pradera como de Casal do Río ponemos siempre la información actualizada. Tal ayuntamiento, el presidente de tal monte necesita, ahora en Vincio se van a necesitar voluntarios y ya está colgado en la página, para que la gente, tanto a la hora de donar como a la hora de ayudar, sepa a quién dirigirse. No vengan como han venido y se hayan encontrado con que aquí no había que hacer nada. No, sí se necesita ayuda, pero de una manera controlada. Para enviar as axudas, ademais de poñerse en contacto cos concellos, poden informarse na páxina de Facebook La Pradera Bea Heider. Unha vez que chegan a La Pradera, Bea envía todo á Clínica Casal do Río e de aí redistribúen os sitios afectados. Nesta ocasión, a zona máis afectada foi o Monte Galiñeiro en Vigo.